señoras e señores, prendemos as luces das cociñas da Televisión de Galicia en directo Cociña na TVG. Vos sodes os encargados de traer as receitas, pero os cociñeiros xa sabedes que os poñemos nós. Por favor, que pasen Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Que pasa? Que pasa? Que pasa? Como estades? Que tal? Ben? Moi ben. Bueno, 6:25, que non le dixen, Cociña en directo na TVG, que despois me digan, no, é que se grabado. No, en directo, 6:25 da tarde, mércores, hoxe na TVG, día de feira aquí en Ordes. A ver, que tal, como estades despois do de onte? Ben, moi ben. Moi ben. Estás ben, ou? Sempre sí. Fes algo? Dormiches ben? Mellor que a ti cantando estou, Escoita, que espectáculo, din, Pues, que espectáculo. esa é a palabra, espectáculo. Biches o meu xesto de cabeza de perrea, perrea. Espectacular, Sí. Ese xesto foi maravilloso. Sí. Ou non? Sí. Bueno, a ver, Begoña. Perrea, perrea, Begoña. Perrea. Ben, estou ben, aquí estou. Ti ben? Outra vez. Sí. Gustan máis gafas, ó. Sí, é que sí. Sí, son chulas, son máis bonitas, grandes. Sí. Quédenche ben. Bueno, quen gaña hoxe dos dous, a ver? Eu, claro. A ver que vai ganar. Claro, clarísimo, non? Sí. E ti, Xulio, que? Eu teño clarísimo que gana Que ela vas tamén. gañar ti? No, que gana ela tamén. Que gaña él. Bueno, pois imos ver que é o que nos trae un querido amigo do programa. Hoxe ven, trae receita Francisco, de Compostela. Cháome Francisco, son de Santiago. Quero presentar miña receta xurelos marmitaco. En primeiro lugar, incho xurelos, preparo uns lomos e cortos en dados pequenos e reservo. Preparo un sofrito con allo, cebola, pimento verde, patacas escachadas pequenas, sal, pimenta e pimentón choricero. Añado agua de caldo de polo e media guindilla. Cozo sobre 25 minutos máis ou menos. Logo añado os tacos de xurelo e cozo sobre 10 minutos. Reviso de sal, deixo reposar e Francisco ten servir. pinta de ser desa xente que sabe moito de cociña. Despois preguntaremos yo por que vai vir ao programa. Begoña, que vas facer con isto? Eu vou facer un xurelo á espalda. Xurer? Xurelo á espalda, así. O sea, Sabes como se abren a así? ver, espera, empezamos xa montando o numerito no programa. Non va a respetar a receita de Francisco. A ver, a mí encantan os guisos, ben o sabes. Sí, eres moito de Pero hoxe voulle facer unha receta riquísima, que é o xirelo, así, con un pouquiño de allo. Xirelo, dixeche? Xirelo. Chamadeslle xirelo, alá. En Rior, sí. Ah, que fuerte. Pero non sabía, non sabía. Xirelo, sí. Non sabía. Sí, sí. Bueno, por moi ben. Vas gañar con eso. Sí, sí. Sí. Sí, estou E teño ti? claro. Eu sí que vou respetar a receta de Non me de creo que vais Francisco. ti respetar a receita de Francisco Eu vou Indico. na respetar, pero vou facer outra cousa. Ah, genial, Vale. sí. Moi ben. Vou facer un xurelo macerado. Un xurelo macerado. Macerado, con Moi un ben. poquinho de sal e azúcar e romeo. Vale. Despois, unha chuladita. Eu que, escoita, a ver, vamos a ver. Non quero que a xente, cando veña ao programa, lle dé un jamacuco. Non, non. Entendes? Non, non. É que estades cambiando todas as receitas. Pero eu vou utilizar a maioría dos seus ingredientes. Xa, o xurelo. E doulle unha volta ao prato. E darlle unha volta ao prato. Bueno, vale, moi ben. Pois veña, vou empezar con Begoña. Ti vai dando e vou empezar con Begoña, por aquí. Mira. Begoña, Mire, que faz? mira, o xirelo ten así, ves? Ten como unha espiña por fora. Unha espiña dorsal aquí por fora. Que me Entón, o que dis? facemos é quitala. Hai que quitar primeiro a espiña esta, vela. Pero Dura chega como- hasta arriba de todo, non? No, Só lle chega hasta a metade do peixe, máis ou menos, non? sí. Espera, Tamén se saca a mão para que se vexa na casa. Mira, ves? Ves? Mira que pasada. Dalle. Mira, espera. Ai, así moito mellor. Mira, ves? Ai, mira como vas aprendendo de televisión, Begoña? É que non son zurda. Vale. Pero só chega hasta aí, non hasta aí arriba. Hasta aí, entón hai que ir sacando así un pouquinho. Vale. Así. Que curioso, é un peixe bastante Tamén se pode curioso. sacar en cociñado, pero está mellor así. Está rico. E ahora vamos a abrir. Está rico. O xirelo, claro que está rico. Bueno, Está moi rico. vale. Entón, Mira, ves? Agora meto aquí, ocultelo, hola. e fai así. Eu pensaba que en Berín non víades un xurelo. Que gracioso eres. Que era como Pero, ir ali. a ver, en Sí. Berín hai xirelo, sardiña, merluza e bacalao. É onde sacades. Do Tánega. Vale. Moi ben. Ves? Entón, vale facer así, non de costas. Sí, Entendo. de costas. Viches? Listo. Agora o que vou facer é arealo. Está precioso, Está precioso. Está Mira bonito. que carne máis boa. Agora areámolo así. Areámolo, mima. Areámolo un pouco. Estarlle botando... A ver, trae botar algo de sal. Home, algo, di.
Vale, moi ben. Recordarlle a xente da casa, por certo, que podedes chamar, Podedes chamar para comentar o xurelo, que sexa unha receita que queredes que se faga no programa. Tamén nós recollemos receitas, vale? Temos un recetario aquí particular na casa da nosa directora. E tamén podedes gañar 50 euros primeiro e 50 despois, Recordade que repartimos cartiños en directo na Televisión de Galicia no A Voltas co Prato. Veña. Vamos allá. Mira, ves? Vale meter aquí. Está cantándose. Vale, pois entón vou falar con Xulio, vale? Moi ben. Mientras tanto, veña, vou pasar a Perfecto. Xulio. Xulio, Bueno, ti que? eu vou abrir o... Pero vale abrir distinto a ela. Eu voulle quitar os dous lomos. Vale. Voulle quitar primeiro a cabeza. Como a ela non podo facer nada, por senón, despois di que lle copio, sabes? Que raro que me cheira manteiga a túa cociña, Verdad? Ou a viño. O a viño ou a manteiga nunca cheirou. É o primeiro día. Pois cheira hoxe. Sí? Hoxe é verdad? Mira, voulle quitar o lomo por aquí. Que eu sí que son zurdo. Vale. Xe, ti vas facer os lombos do xurelo. Eu vou sacar o lombo. Mira, saco o lombiño por aquí. Ola. E ti sí que os vas macerar, non? Eu vou nos macerar con azúcar e sal. E un poquinho de E Romeu. Azúcar, sal e Romeu. Eso é. Mira, deixamos o mismo que che dixo Begoña, espiña dorsal libre. A ver, que se ve xa aí a espiña. Vai. Non me apures que No. me podo cortar. A outra xa está dando, ya ves. Sí, pero tamén eu teño a manteiga aí. Ves. Mira aí. Ves, isto é, o de macerar é como cociñar en frío. Eso, Para a xente que se como a min. Claro, ímolo cocer en sal e azúcar. É como coce a sal malo azúcar. Queima, vai no curtindo un poquinho. Vámoslo deixar 5 ou 6 horiñas en sal e azúcar da seguinte maneira. mira. Xusto o tempo que temos de programa. O tempo que temos. Sí, 5 ou 6 horas. Entre os anuncios e así. Sí, chegamos ás 5 ou 6 horas, non te preocupes. Mira, un poquinho de sal. Outra cama de sal. Un pouquiño de sal. Iso é unha cama de sal, non é un pouco. E agora quitámoslle un pouco de sal e cubrímolo con azúcar. Isto é que vou chamar a Francisco para que vexe isto. Vale? Sí, Sí, claro. por favor, que pase e veña connosco Francisco de Compostela. Francisco. Hola. Buenas tardes. ¿Qué tal? Francisco. ¿Qué tal, Cañotas? ¿Cómo Mira, estás? escoita. No, aquí chéame un pouco, Mira, no, escoita unha cousa. A ver, dime. Ti dixetes que facías un marmitaco. Sí. Vale, pois este mira que fixo unha cama de azúcar e sal. Azúcar. Unha cama de azúcar e sal, dixo. Vou no mariñar, Francisco. Bueno. Macerar, vou no macerar. Ah, pode ser que estea bon. Pero Xa bueno, verás que rico vai depois quedar. lle meterei o Home, dedinho despois para claro. probar, Mira, puxelle un A ver. poquinho de sal e azúcar. Agora vou poñer os dous lomos. Moi ben. O xurelo onde é? De Ribeiro de onde? O xurelo trouxe Begoña, non sei. Begoña, onde. trouxeches ti Oye, xurelo. Por Sí, qué? sí. De onde Sí, é? sí. De Berín. De Berín. A mí xa me tiña pinta, pero... De Berín, verdad? Ten. Mira, e agora vou poñer un poquinho de Romeo. De Romeo, moi ben. E agora cubrimos outra vez con un poquinho de sal e azúcar. O chaval ten unha enfermedad coa sal. Isto, así o que fai No é... sé, pero bueno. Vai coller o sal que necesita. Pois non se toma sal, eso A mí xa sei, mas así non, ponche tensión polas nubes. No, o problema é o médico que se chama Non atención. te- Claro, O médico, sí. o problema é o médico. Cañotas non ten fe en min. Eu conto contigo, vale? Vale, Pa vale, fe, vale. pa Moi fe. ben. Moi Mira, ben. e agora o que fago é... Como teño aquí outra bandexiña agachada, Ajá. isto tapo así, Tápalo, ok. e teño que lle poñer un pouco de peso encima, vale? Que vou Ai, utilizar, para- por exemplo, para que? Para que axude a que solte os jugos o xurelo e se vayan curtindo un pouquiño o sal. moi ben. Vale? Moi ben. E vou acompañar unha cebola frito sai. caramelizada. Escoita, para que sepa a xente. Sal, Romeu E azúcar. e azucre. E azucre. É unha pedra, un croi, un com para poñerlle en riba. Bueno, Sí, é- ou un litro de leite. é o Un ou- litro de leite, calquera cousa que Él faga. é o cosa que que lleve un poquinho de tiña peso. él ahora. Eso é. Ah. Pero vale, eso vale, Ti crees que a xente da casa, a Galicia, que lle gusta o xurelo? Sí, hombre, como é o xurelo. É como é o Ti xurelo. crees? O pasa que os xurelos antes era de pobres. Xa. E agora de pobres nada, Nada. Porque está igual que Está- a merluza. Sí, está como a merluza. Igualiño. A ver como está o dela, ven. A ver, Begoña, como Mira, está o teu? aí vai. Oye, este xa Mima. está... Este xa cheira mellor, Porque... Ahora, Este ya está, mira. xa che vai ganando, Begoña. Abrino, doureino, e agora un pouquiño de allo e un Sí. pouquiño de chile. Sí. Meca. Un chesquiño. E loureiro lle botas. Eu estou un pouco rifada co loureiro. Non lle gusta. Espera, que son vázquez loureiro, por iso... son vázquez tamén. Tamén es vázquez, bueno. pues, Escoita, isto xa é outra cousa, Isto xa... Isto xa... Bueno, pero, oye, está ben. No, si lle tes que dar caña, No, si lle tes que dar caña ao no. rapaz, dalla. Despois, ahora que descanse un O poquinho. rapaz se ten que levar que leve. Exactamente. Iso é así. Bueno, pero...
xa está, este che escollo con... Non te queimas co dedo. Sempre lle meto o dedo. Eu non lle meto o dedo, Esta mete o dedo sempre. Ai, justo, xa. Xa teño as mans curtidas. Bueno. E agora cal é o seguinte paso, Begoña? Pois agora deixamos que doren un pouquiño. Aí está, ves? Que doure A ver un que nos, pouquiño. a ver que nos conta Begoña. Chile agora- meteu e agora Ron, Que é isto? ron. Coñá. eso é coñac. Bueno, anda por aí. Aí Un va. pouquiño de coñá. Ves? Que bo. E agora un viño tamén. Un viño blanco. Aí un É igual, pouquiño. que sea de do Ribeiro, Ves como vai de... soltando ca xelatina? Vamos facendo un pouquiño de salsiña máis gordiña. Vale, despois botámoslle coñá, viño branco. Isto vou rematar no último paso, vai levar un pouco de vinagre. Un toquiño. Francisco, Bueno, Francisco. eu penso que... Que vai estar ben. Sí, no, iso tamén. Pero vai Está ben todo ele, Todo, no, vai ben os dous, van Ti ben os crees? dous. O que pasa é que son dúas recetas diferentes. Moi pero distinto. Moi ben. Non ci fixeron Pero- caso, eso sí. No, pero ainda están a tempo. Bueno, ainda poden facer un marmitaco. Ainda están a tempo. Vouche dicir que te sentes ali, por favor, na, Moi ben. na cadeira de Veña. subidores. Moitas gracias, Hasta ahora, veña. Francisco. Hasta ahora. Chamo agora. Francisco. Ahora. Creo que temos unha chamada telefónica a ver que é o que nos din de todo isto que estamos vendo hoxe aquí. A ver, creo que marchamos ao barco. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Hola, con quen falo? con Pili. Hola, Pili, desde o barco, non? Si, desde o barco de Valdeorras. A ver, que che parece o que estamos facendo aquí co xurelo? Que tedes moito xurelo ali no barco, sodes terra de xurelos. No, que de xurelo no, máis ben de oxa, pero de xurelo pouco. Xo sei yo. Pero que che parece? Están che gustando as receitas? Eu non o pago de ninguna das maneiras. E logo como fas ti? Vamos a ver. Eu primeiro compro na pescadería. Ah, Xamo abren eles e xamo limpan. escoita, pensei que ibas pescar ti no barco. Dixeches que compro na pescadería. No, porque a boca está moi sucia. Xa, vale. Bueno, e como fas, entonces? Pero contanos como fas. Sí. Ahora, eu collo, ao chegar a casa lavo, seco ben, botolle sal, botolle allo, e botolle perixil. Ajá, e despois pa forno? Ou non? Deixo unhas horiñas que macede Vale. na nevera. Como a ti, Despois corto unha cebola en juliana, pelo unha pata con dúas, a cortas en forma redonda con un pouco de grosor, a botolle un pouco de tomate natural. Pili, espera. Esa receita ten que vir ao programa. Claro, Tens que traer esa receita ao programa. claro. Botolle un pouco, botolle Por tamén favor. tomate cherry moi maduros ou dos outros, e despois vai todo ao forno. Pero Aparte Pili, do seu jugo. traime a receita ao programa, non me contes ahora toda porque senón ocupas o programa todo, pero tesme que traer aquí. No, aí non vou. Ah, bueno, pues entonces nada, Pili, por nada, pues entonces mándoche un bico. Mándoche un bico. Outro pa ti. Veña, un bico, Pili. Chao. Ana. Chao, Adiós. Ten que vir Pili ao programa, eh? Sí, home. Sí ou non? Claro. E Julio, ti como Hai que vas? animarse. Mira. Cebola caramelizada. No, ainda non caramelicei. Bueno, pero vala momento, facer. Claro, cortei en juliana, derretí unha pouca manteiga, e estou na pochando hasta ahora. E agora, mira, que xa está pochadiña, vou botar un pouquiño de auga, Hola. só un pouquiño, e un pouco de azúcar moreno, de azucre moreno. Oh, E cando se vai facendo o xarabiño aí, Sabes con que me gusta a mí? con que? Teño un pouco de pedrada, con queixo. Con queixo. Non é Bueno, coña, non é claro. coña, eh? Non é coña, con queixo, un pouco de cebola caramelizada, é un pouco Queixo de de... arzúa, non? Bueno, a ver, pode ser de arzúa ou de arzúa. Tamén, Pero- se quero dicir, hai dous queixos na miña vida, de arzúa ou de arzúa. Pero mira, Está. cañota pedrada tela igual, pero eso é normal, que che gusta a cebola co queixo. Non sei se o come todo o mundo. Sí. Pero- Sí, todo que sea dulce ou un poquinho agridulce que vamos deixar, porque non lle botei demasiado azúcar. Ajá. E agora simplemente que vaya cocendo aí E deixámoslo un pouco de e tempo, que, así. e que caramelice. Ves como empeza xa a caramelizar? Sí. Ves? Sí. Como que fai como un xarabiño, pois eso unha vez que reduce un pouco, Hola. xa está. E mira que se fía a Que cebola pasada. caramelizada. Fixera alguna vez? Nunca, xurelo macerando, cebola Caramelizando. caramelizándose, entón toca ver o que fai Begoña, de Berín. Vamos, Begoña. Mira, eu xa teño aquí, ahora que repouso un pouquiño que collo o sabor, mira, Vale, sacáchelo ves, saliu a espiña Ela enterita. Sí. E así xa temos, vámola, Ves? así, acariñando un pouco ca salsa, Bañando, non? bañando e así, isto é moi bo. Ai.
Pois mira, ti sigue bañando e vamos a ver que opina Galicia do xurelo, vale? Me parece genial. Porque eu creo que a Galicia gustalle moitísimo o xurelo. Francisco decía, como non lle vai gustar a Galicia? Gustalle ou non lle gusta o xurelo? O xurelo, pois, a prancha ou ao forno, de calquera xeito, está rico. Como mejor se puede disfrutar la grasa que tiene del Atlántico y es una pasada, la verdad. A mí como más me gusta o forno. Pues yo le hago mucho en escabeche al jurel. Cuando estamos en la playa alguna vez a la plancha, pero no lo trabajamos tanto. Xurelo non sei o que é. O intermedio, a veces, cando é o San Juan, úsase o que lle chaman o sardiñeiro para asar, para a brasa. A brasa é espectacular tamén. Una receta, yo creo que una guarnición buena de verdura fresca de aquí de la tierra, yo creo que es la mejor guarnición que te puedes tomar. Xacama de pataquiña, cebola, un poquinho de pimento e tomate. O xurelo por encima, un chorro de aceite e o forno. É unha boa ensalada. A min os pequeniños con pimentos de Padrón. Ai, complementos de Padrón, Anotei esa. Aproveito para lanzar a primeira pregunta do día de hoxe. Con que mariña Xulio o seu xurelo? 50 euros en xogo podedes comezar a chamar ao teléfono do programa. Con que mariña Xulio o seu xurelo? Xa o dixo varias veces. Igual o repite algunha vez máis porque ela é así, ingobernable, como a canción de Z Tangana. Xulio, que? Bueno, pois mira, vamos a coller o xurelo que macerei en azúcar, sal e romeo. Sí. Azúcar, sal e romeo. Correcto. Mira, ves? Bueno, 8 horas pasaron, 6 horas. Máis as dúas de regalo, por si acaso. Máis as dúas de... 6 horas pasaron, señoras e señores, e fíxense. Que chuleita, mira que color curtido colleu. Milagro televisivo, outro éxito da galega. 6 horas despois o xurelo está macerado. Macerado. Increíble. E agora vámoslo lavar, para quitar o exceso de azúcar. Sí, porque ao mellor pasaste un pouco. No, hai que quitarlo. Vale. Ahora teño aquí un inventiño. Que vai empezar a caer agua en calquera momento. Sí, xa vexo. Igual, abres... Ah, no. Debería caer agua. Debería. Francisco. Cosas del directo. Francisco, que che parece? Vente pa aquí, ó. Vente pa aquí. Mira, aquí. Que che parece isto, mira? Que tens que dicir disto? Cuidado, Xa colleu... Xa colleu o color, verdad? Xa colleu o color. Xa colleu outro nivel, Sí, ahora xa é outra cousiña, Pero bueno... Bueno, e agora sacámoslo un Pero poquinho. isto poderíalo comer así, pum, no. Sí. Como si? Sí, quero probar. No. Francisco, quero probar. Sí, claro. Eu sí dixo. Porque hai un problema aquí, porque eu na cociña, cando traballo, sempre probo. Eu sempre teño unha copiña de viño. Amigo, sabes que pasa? Que estas horas na televisión non se pode poñer. Bueno. Bueno, pero si queres un pouco de auga, agua temos, che. No, gracias. A ver. Que tal está? Bo? Moi bon. Oiche de bañar. Moi ben, Moi ben, para repetir. Por repetir. Pero vas repetir ti, eu non. Bueno, porque ten un pouco... E agora vou botar aquí un poquinho de aceite. Vale. Ok. E que vas facer agora? Porque con este aceite, cando este ben quente, enxeño o que vou facer. E agora o primeiro que vou facer, non te arrimer moito por se salta. No, porque vai saltar un pouco. Agora que vou facer? Pois vou facer... Vou a quitar as espiñas ao... Palo de pilar. Vámoslo de pilar, sí. Mira, con unhas pinzas de depilar. Sí, de depilar. Sí. Imos buscando por aquí, e coller. Mira pai, Francisco. Collemos, o que pasa que non trouxen as gafas, entón levantamos e agora tiramos e sale a espiña inteira. Bueno, pois deixamos a Xulio aí depilando e vamos ver a Begoña, vale? Sí. Porque ele Ainda ten faga o traballo aí. aí. Ainda ten para rato. Ainda ten para un cacho. Recordade na casa, con que mariña Xulio o xurelo? Non o dixo. Non o dixo ainda. Mira, Podo dicilo, Unhas patatiñas a velás. Ves. Aí. Me cago. Mira. É todo o que sobre de pataca que faz con Para ela? facer unha tortilla. Para facer un puré. Pois se che sal como outro día vai a tortilla. Pois salime ben. Mira, ves? Furando aí. Por aquí. Ti faz... E aquí non lle botas... Sal? Sal e non lle botas ceboliño. No, botolle Bueno, sal. o loureiro só sei que non o botas, pero bueno. Remate aquí. Entón xa collemos o sabor da salsa. No, digo, Pero bueno, isto, porque mira. eu sempre lle boto un pouco o loureiro. Encántame como xa ti andas anotando tamén a receita dela. Mira. Moi ben. A ver. Eso. Que faz? Estás buscando o tomate. Ves? Mira, má. Se non me vai con un, vai con dous. Ten pouco gas. Queimos porque así, para pelalos, collen ese sabor afumado. Bueno, que me dis? Sí, están riquísimos, sí. E para saltear despois, é o meu acompañamento doxe. Xa cheira a tomate queimado, Mira, xa verás. Isto, entonces, ti o único que faz é quitarlle a pel con isto, non? Quito a pel, pero quito así.
Isto ahora está moi quente. Pasa E agora, que mira, o precio do gas sal checado. Claro. E agora vai ao E xeo. agora queda, xa queda peladinho, Mira que claro, bonito ves? queda. Ala, ves? Ala, pero isto está super guai, é super práctico, É moi práctico para facer conservas. O tomate cherry é un dos tomates que ten máis sabor durante todo o ano. Bueno, alucino co práctico que é. Daslle un pouco de lume Sí. e xa sai. Se tes unha chimenea, mellor, mételos para dentro, con unha tixola e xa está. xa faz mellor. A ver, queima outro, que quero ver, ó. Vamos queimar o amarelo desta vez. A ver. Dios, mira como queima. Isto non se vai desfacer, non? No, ti deixa, digo Begoña porque... Mira como queima. Vale. Mentres ti queimas e ven na casa como queimas, vamos ver, porque hai pregunta de concurso, me parece. Bueno, hai chamada de concurso. Hola, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Con quen falo? Con Rosa González. Rosa González, de donde? De Tui. Ai, de Tui, que bonito Tui. Ves, moi bonito Tui. A ver, Rosa, a ti gusta o xurelo ou non? Sí. Sí. Aí tedes máis xurelo que en Berín, verdad? Hombre. Xa, sí, ali un pouquiño máis. Bueno, contame, con que mariña Xulio o seu xurelo? La cebolla. Como que cebola de que? Non me digas eso, Rosa. Rosa, non. Douche outra oportunidade. Con que mariñou Xulio con 3 cousas, vouche dicir, que o meteu 6 horas a mariñar? Estalo vendo aí. Rosa, tic-tac, tic-tac. Lechuga. Nada, Rosa. Mariñouno con azúcar e sal e romeu. Azúcar, sí. Ai, sinto moito. Un bico, moitas gracias por chamar. Vale. Veña. Chao. Chao. Un bico. Ai, ore. Con leituga, dixo. Con leituga. Bueno, ti como vas co acompañamento? Eu vou ben. Pelache xa... Sí, mira. Xa Que pelei. guai. Mira, ves como quedan? Mira que bonitos. Mira como quedan. Quedan como, parecen lambonadas, sabes? Gominolas. Sí. ¿Verdad? Tomatiños. Tomatiños. Claro, tomatiños, patacas redondas para o teu xurelo. Sí. Así, ou algo Sí, máis. nada máis. Vale, xa está todo. Listo. Ti xa o terías prácticamente feito. Sí, vou agora teño ainda que botar o vinagre aquí, que levante un pouquiño fervor, boto a guarnición que vou cociñar todo xunto. E xa estaría. Pois vamos ver entón que fai Xulio. Moi bien. Veña. Xulia! Querida. Pues mira, As espiñas están fora. Están fora, non? Espero que non quedara ninguna. Espera. Vale, bueno, e agora saquei unhas laminiñas do lomo. Agora que vou facer é aromatizar un poquinho de aceite. Para eso, teño aquí unhas boliñas de pimenta. Vamos botar un poquinho de aceite. Porque desta maneira, aquí é onde imos conservar isto que temos feito, que nos aguanta despois días na nevera, vale? Temos aquí un poquinho de allo moi picadiño. Aceite. Aceite, bolas de pimenta, un poquinho de allo. Allo moi picadiño. E agora... Botámoslle un poquinho de romeo, que é co que mariñamos tamén, co que maceramos o noso xurelo. Un poquinho de tomillo. É un poquinho... Está difícil, É un poquinho... Ainda non provei, pero... Está checando jota xa por aquí, No, parece que está me abrindo o apetito. É un poquinho de perexil. Entón, isto ahora remexémolo. Non te preocupes que vas probar, E vamos a colocar o noso xurelo aquí. E agora mesturamos todo. E nada, deixamos que repose simplemente uns minutiños. Non fai falta moito máis. Non fai falta moito para que colla simplemente un poquinho do sabor. A ver, isto o ideal é dun día para outro colle moito máis sabor, lógicamente. Pero simplemente que, mira que brillo, Sí. Pois Francisco, Está quedando moi ben. Estalo vendo? Está vendo. Pois dentro duns minutos valo probar. Por favor, a zona de sufridores. Gracias, Francisco. Gracias. Veña, hasta Bueno, ahora. mentras acabas ti, voulle contar uns datiños á xente sobre o xurelo, vale? Pareceche ben. Vos como lle chamades? Xurelo, como nas Rías Baixas, ou chicharro, como nas Altas? Polo visto, os de Muxía e Ortigueira chamanlle xurela. Que chamen alguén, bueno, é que mo confirme, podedes chamardos da casa. O caso é que os xurelos son de toda a vida. Sempre foi típico lañar, salgar e penduralo a secar. Vendíase en carros polas aldeas e comíano de merenda nos descansos dos traballos. Hoxe, cando chega do mar, o máis fácil é atopalo nos mercados. E paga a pena compralo, a verdade é que si. O xurelo está moi bo, porque lle gusta comer crustáceos e outros peixiños do Atlántico, e iso ponlle a carne firme e saborosa. Podedelo ir probar a Gondomar, que o fan asado ou en escabeche, ou empanada no barrio de Cabral, en Vigo. Eu, polo de agora, gustaríame probar o que fixeron aquí estes dous, a ver se me deixen, pero
penso que non me vai tocar moito, polo menos hasta que remate o programa. A ver que é o que fixo Begoña. Begoña. Aí está. Ahora estou botando as patatiñas. Pero entón as patacas despois pásale pola estixola. Claro, para que collan o sabor da salsa. Claro. Así. Bolas de pataca que quedan Quedan moi espectaculares. bonitas. Sí. E agora, mira, xa lle poño o tomatiño. Ah, tamén. Entón, Sí. tamén o pasas pola tixola. Pola Bueno, pois tixola mira, un poquiño. aí vai a pregunta de concurso. Que precisa Begoña para sacarlle pel aos tomates? Que precisa? Cal é a técnica begoñil? Cal é a técnica... Espera. Cal é a técnica begoñil para sacarlle... Soplete e xeo. Sopreta e xeo. Que precisa Begoña para sacarlle pelo aos tomates? 50 euros en xogo. 50 euros. Estes están regalados. E os dantes tamén e non acertastes. Por favor, acertádeme este. 664 48 3419. Que ben cheira iso, Begoña. Que ben arrecende. Cheira ben, Que justo dá velo. Mira. Oh. Mira que salsiña, está ligada xa, E botaxe o segredo final, Un pouquinho de vinagre. Cheira, botoulle, non o dixo, pero... Non o dixo ela, pero xa vos digo eu que lle botou vinagre porque me está abrindo as ventas. Sí, do bo, Do bo. É Galego, vinagre. é galego. Galego? Home. Non será de Verín. Non é de Verín, pero é de Ourense. Ándalle aí. Por eso é bo, non? Home. Vai má idea a min tamén a Ourense. Ti xa remataches? Sí. E Xulio? Eu casi estou tamén. Casi estás? Sí. Vale, Eu xa pois preparei, mira, eu preparei unha guarnición de cherries tamén, que te vou enseñar que sencillos os fago. Pero ti non nos pelaches. No, pero pelan solos. Non fai falta tanto traballo un pasa. Mira, eu fago un cortiño, simplemente. Como as castañas? Sí. Como dental as castañas? Teño aceite ben quente. Me ca. Boto aí. Mira, xa verás. Podes contar en segundos, Tá. 3, 2, 1. A ver. Chachán. A ver, faino outra vez. Vamos yo mostrar a xente da casa. Mira, fago con un, vale? Ben, espera, déxame cantando aceite. Un corteciño, cantando vale? aceite. Un corte. Pamba. Aceite quente. Mira. Meca. Bueno, a ver, cañota, xa tens que estar afeito, Un meniño. A ver. Xa está. Xa Mira. Mira que brillo, que color, Mira que chulada. Francisco, algunha vez vires pelar así? No. Na vida, verdad? No, de verdad que non. tampouco, Eu estas técnicas novas que estamos aprendendo aquí, Pero na bueno, vida, Pero é moi sencillo e despois queda o sacamos resultado é moi bonito. limpio ou vir aquí para ver, conocer estas técnicas, verdad? Estas maneiras. Pois tomates de bola caramelizada e o teu xurel. De momento, non? Eso, E voulle poñer unha ensaladiña de canónigos. De canónigos. Vale, pois agora sí que chegou o momento de Francisco de Compostela. Por favor, acompáñenos. Ou a voltas co prato porque vas ter que probar. Bueno, pois a ver. Bueno, ahora xa... Primeiro teño que mirar. A ver, espera, gustoume moito como te levantaches porque fixeches. Atención, fixo. Bueno, pois tócame a min ahora. Ahora xa me toca a min. Si vimos aquí, a comer. va, que probar. Así, moi ben feito, moi ben feito. Pois veña, emplatade, rapaces, vente conmigo. Ponte aquí e vamos a esperar a que emplaten eles. Colócate aquí, Francisco, que é a zona de probar. Esta é a zona de probar. Zona de probar. Ui. Eu vou comentar a ver que é o que fan estes dous aquí. A ver, Bego. Mira. Sabes que pasa? Que aí onde tes non se ve na casa. Pero espera. Así sí, así millor. Ahora xa será. Así millor. Así millor, ves? Queda bonito, a patatiña. Bego. Mola. Ui, apaga iso. Sí, non te quero manchar a camisa. Mellor era que non. Bueno, Bego fixo nunha salsiña moi rica, non? Fixéchelo como aberto. A espalda, así. A espalda, así, tomando sol. Sí. Moi ben. Sal, allo, chile, un pouco de vinagre, de coñá. Ajá. E viño blanco. Pero aí iba a enseñar, ves? Iba a enseñar aí na casa. A ver que os Que maravilla. Que maravilla. Leva yo aí, veña, leva yo aí. Aí está, o chorrito. Vai. Chorrito de... Chorrito. La salsiña aquí. Perfectinho. Aí está. Aí está. A Francisco está lle querendo a babo. Polo limpar. Para poñelo bonito. A ver, Xulio. Veña, Xulio, emplátame aí. Estou. Mira, puxen unha cama de cebola caramelizada. A ver. Ahora poñolle o... botácheslle por baixo a cebola caramelizada. Por baixo a cebola caramelizada. Ahora un poquinho de sal nos canónigos. Platado está moi ben, Sin máis aliño. Ao final, aí está. Máis dalle un colorciño, unha... Espera, poñémoslle tomate, os tomatitos. Unha alegría. A ver, o Xulio que trae aquelas ervas. E terminamos co propio aceite no que maceramos o... Ala, que bonito. Mira que é unha chuladita, Ui, vou ter difícil, Moi ben. Vamos alá. Vou ter difícil, Veña, leva yo ali.
Moi ben. Francisco, A ver, querías un Xulio. guiso, traías un marmitaco e ao final mira o que Ao tes. final fixeron aquí un... Sí, unha desfeita, ou non? No, Ou desfeita non. Ou non? Por Francisco. Desfeita non. Francisco, vai probando que temos unha chamada telefónica de xente que quere gañar 50 Eu vou euros. probando xa, non? Vai probando, ti vai probando, pero déixeme falar coa xente da casa, Hola, que tal? Boa tarde. Como? Hola, Con quen falamos? con María, María de onde? de Santiago. Ai, de Santiago tamén, como Francisco. A ver, que precisa Begoña para sacarlle pel aos tomates? Está bo. Suplete a celo. Bueno, 50 euros. 50 euros. 50 euros. Moi ben, pois moitísimas gracias. Tes que vir un día. Alégrome de falar con vos, vale? Moitas gracias. Pero xa que chamas, vente un día. Claro. Ahora nestes momentos non podo, Bueno, outro pues día máis adiante. Cando poidas, vale? Vale, gracias. Veña, un bico. Gracias, alégrome de falar con vos, vale? Moitas grazas, un placer para nós. Un bico enorme. Hasta luego, gracias. A ver, a que? Que che pasou, É Francisco? que son cousas distintas. Están, os Pero, dous están... sabes que pasa? Mira, eu voulle escoller as maus. Están os dous maravillosos. Sí, e ten- Vou probar isto un poquinho máis. Non, que si non... Vale, pois nada. Francisco de Santiago de Compostela ten que tomar unha decisión. Síntese só ante o perigo. Begoña ou Xulio. Xulio ou Begoña. Mira, por ser unha cousa distinta, Julio. Xulio! Aí está! O gañador do día de hoxe. Vale, moi ben. Moitísimas grazas, Francisco. Pasáchelo ben. Moi ben. Pasáchelo Vale, ben, ponte aquí, moi ben. por favor. Pasáchelo ben. Moi ben. Sí, así me gusta. Para seguir... Para seguir comendo. Comendo. Para seguir comendo. Bueno, pois, Porque eso señoras... va a quedar aí, ¿no? Moitas gracias, Francisco. Ahora remátalo. Gracias. Bueno, señoras, señores, mañá moitísimo máis, porque recibimos os organizadores da Festa Hortera de Porto do Son e con eles xogaremos a ser horteras. Claro, como non podía ser. E tamén virá Xiana Albor para explicarnos trucos para forrar sen sair da casa. Xa sabedes que nós agardamos aquí por vos. No Quen Anda Aí verán. Todos os días estamos aquí con vos, e tamén no Voltas co Prato facendo todas as receitas que vos traiades e que nós intentamos facer da mellor maneira posible. Moitísimas grazas. Ata mañá. Chao, chao. Venga. Adiós.